Factoría K traenos a traducción ao galego dun clásico que se convertiu nun libro de referencia a finais do século pasado. Titúlase O perfume, de Patrick Süskind. Foi a primeira novela do autor, publicada no 1985, e convertiuse xa en pouco tempo nun gran éxito. E o protagonista ten unha peculiaridade especial, e é que non ten olor ningún, non hule a nada. Pero, a cambio, ten o sentido do olfato absoluto, co cal é capaz de percatarse de todos os cheiros, de todos os olores cos que se vai cruzando, non? Entón, a partir de aí, el faise axudante dun perfumista, dun afamado perfumista, e pretende conseguir o perfume absoluto. Pero, tendo en conta que o subtítulo da obra é A historia dun asasino, pois xa podemos intuir un pouco por onde vai a historia.